No noso país, o paro se está a incrementar nunha proporción máis alta que no conxunto do Estado. Haberá que decirlle ao señor Feijóo que ante este problema sigue permanecendo ausente, sigue non estando, que no período que leva gobernando entre o segundo trimestre do 2009 e o segundo trimestre do 2010, o paro na Galiza incrementouse nun 22,95% frente ao incremento no conxunto do Estado do 12,29%. É unha constatación que no último ano a velocidade do incremento do paro no noso país é maior que no conxunto do Estado. Por lo tanto, estamos nunha situación, da que nos demais tamén estén mal, verdad? Nunha situación relativamente peor. Por lo tanto, dende que goberna o señor Feijóo, hai 40.000 parados e paradas máis no noso país. E sigue subindo, non? O paro registrado xa está en 216.000 persoas. Eu creo que os dados son tozudos. Volvo a decir que confirman que a línea elexida e aplicada por los gobernos central e o goberno da Xunta están fracasados, e en concreto terei que referirme á reforma laboral que, como sabedes, nós dende o primeiro momento advertimos do que iba a supoñer esa reforma laboral, e hoxe é unha evidencia. A reforma laboral, volvemos a decir, só sirve para despedir máis barato. É que só sirve para iso. A reforma laboral, polo tanto, nin crea emprego, nin crea máis estabilidade. Simplemente o precariza. Precariza o emprego, faino de peor calidade. É unha evidencia. Era unha evidencia. Hoxe é unha constatación. Polo tanto, nós si creemos que é necesario que rectifiquen a fondo as políticas que están a practicar o goberno central e da Xunta, tal e como exixiron miles de persoas o pasado 29 de setembro, en concreto nas rúas de Galiza. E é unha evidencia que, para empezar, habería que retirar xa o decreto da contrarreforma laboral. Unha evidencia. E empezar a facer, desde logo, outro tipo de medidas. A ninguén se lle pode escapar xa que este incremento do paro que se está a producir dunha maneira galopante é a constatación do fracaso das políticas económicas que están practicando tanto o goberno central como o da Xunta. O paro non cae do ceo, é a constatación do fracaso destas políticas. Nós creemos que é inaceptável a posición do señor Núñez Feijóo, que está entre a parálise e a irresponsabilidade. Parálise no sentido de que non se lle coñece ningunha medida que contribuya a paliar os efectos desta crise, e a irresponsabilidade. Agora, día sí, día tamén nos anuncia rebaixas no IRPF para os sectores con máis poder económico. Rebaixas a segunda vivenda, agora os investidores en bolsa, E mentras tanto eso se produce, mentras se toman ese tipo de medidas, o tempo se lalla que carece, en fin, de ingresos ou carece de recursos para afrontar incluso as máis mínimas políticas sociais. Polo tanto, nós o que queremos facer unha reflexión é atecando, no sentido de que atecando se van a manter esas políticas. Nós estamos convencidos que no caso da Xunta de Galiza os problemas non se van a solucionar pola vía de estar facendo paellas en Barcelona, non se van a solucionar por esa vía. Se solucionarán se o señor Feijóo se pon de verdade ao frente do goberno, empeza a exercer as súas responsabilidades e empeza a tomar algunha medida. Eu xa non vou a decir que solucione, como digo sempre, que solucione todos os problemas, pero algunha que contribuya a mellorar a situación, algunha máis que transmitir impotencia e incompetencia, que é o que está facendo en este momento. En lugar de elexir esta vía de rebaixemos efectivamente as rentas que máis teñen, pode utilizar a contraria, Se pode mellorar a recaudación fiscal, se poden facer algunha que outra cousa, Pero, cando menos, estar disposta a usar as competencias que un ten, e se ve que non lle chegan, demandar máis competencias, En lugar da mensaxe contraria, non uso as que teño para favorecer a recaudación e, de paso, tampouco as pido.
E entón me limito a ser a sucursal, pois en fin, pois non sei de quen, del señor Zapatero, e decir, mire, ai. E claro, casi é flamenco, non? Ai. Que está moi aflamencado últimamente. Pouca muñeira, moito flamenco. Bueno, bien.